No día a día, todos nos facemos moitas preguntas sobre unha morea de cousas. Os científicos son as persoas que se adican a resolver todas esas dúbidas e preguntas. E como o fan? Pois usando o método científico. O método científico consiste nunha serie de pasos ordenados que nos permiten atopar respostas acertadas a esas preguntas que nos facemos. Estes son os 6 pasos. 1. Facémonos unha pregunta. 2. Procuramos información. 3. Propoñemos unha resposta. 4. Observo ou experimento. 5. Analizamos e sacamos conclusións. E 6. Difundimos os resultados. Neste tutorial nos centraremos no terceiro e cuarto paso, propoñer unha resposta e observar. Facemos isto. Despois de ter unha idea aproximada da resposta. Mais estas respostas son chamadas no mundo científico hipóteses. Polo tanto, unha hipótese é unha posible resposta científica a unha pregunta que nos fixemos. Unha hipótese pode resultar correcta ou incorrecta. Se é correcta, xa podemos ir ao paso 5, analizar datos e extraer conclusións. Se non é correcta, temos que volver a empezar, formular unha nova hipótese e comprobala, así ata dar coa resposta correcta. Porén, para saber se é correcta ou non, tras formular a hipótese, podemos observar ou experimentar. Paso 4. Neste tutorial explicaremos o paso 4 da observación. Cando observamos, facémolo normalmente no seu medio natural e, polo tanto, hai moitas variables. Estas variables son: a temperatura, non é o mesmo se fai calor ou frío. A pluviosidade, evidentemente, que chova ou non influirá no comportamento do que estamos a observar. Por exemplo, se observo a galiñas porque quero saber cando poñen máis ovos, o resultado da observación arrosará datos moi diferentes se o fago no verán ou no inverno, cando fai calor ou cando chove.
Algunhas veces utilizo prismáticos. Os prismáticos úsoos moito, xa que se un animal nota a miña presencia, alterará o seu comportamento e as miñas conclusións tras a observación serán erróneas. Os datos da miña observación escríboos nun caderno de campo. Aquí rexistro todas as variables do que observo. Outros aparellos que uso son lupas para observar animais ou seres pequenos que non podo ver a simple vista. Cámaras, tanto de vídeos como de fotos, para facer un rexistro gráfico do que estou a observar. Compás. Sempre é imprescindible se o que vou a observar está no monte para poder orientarme e non perderme. Mapa. Un mapa do relevo do lugar onde vou ir a observar tamén é importante non só para non perderme, senón tamén para programar o meu percorrido. Sistema de navegación. GPS, navegacións por satélite, nos axudan a fixar as coordenadas exactas do que observamos e tamén, por suposto, a orientarnos para non perderme. A observación pode ser sinxela e tamén pode facerse dende a casa ou durante un paseo pola rúa, polo río, navegando polo mar, depende do que queiras saber. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Imos observar. Deixa unha planta na ventá coas follas iradas cara dentro. Que observas dentro dunha semana? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. Está clarísimo que as follas agora están xiradas para afora, xa que sempre buscan o sol. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.